Pontevedra quere que os feroz se deixen notar na cidade moito antes da gala do 24 de xaneiro de 2026. Xa o ano pasado os premios chegaran acompañados dunha ampla programación previa que comezara no mes de outubro. Este ano arrancarán en setembro. Non se sabe a data, pero sí cal será a actividade. Dado ademais o éxito que tuveron o ano pasado, nos queremos repetilas e, se pode ser, ampliálas. Ampliálas vanse ampliar porque xa imos a empezar en setembro. Non está cerrada a data de setembro, pero si está cerrada a actividade que vamos a facer, que vai a ser un diálogo e unha comparecencia diante do público do segundo ou segunda presentador da Gala dos Feroz. Esa vai a ser a actividade que vamos a facer, a primeira de todas. Este foi un dos acordos acadados na reunión de traballo que hoxe mantiveron en Tenerife os representantes do Concello de Pontevedra cos da Asociación de Informadores Cinematográficos de España. O obxectivo desta volta é superar a trintena de actividades previas. A xente gustalle moito, os veciños e veciños de Pontevedra, que son moi cinéfilos, pois gustalle moito este tipo de actividades que facemos. Intentaremos levar, pois, cando se saiba, pois, as películas que van a estar nominadas, as series, os actores, actrices, directores, pois iremos traendo os que poidamos levar a Pontevedra. Que ambas partes coinciden no éxito da proposta do ano anterior e no bo sabor de boca que deixou entre os participantes. Todas as actividades encheron as prazas dispoñibles. Eu creo que a experiencia para eles foi boa. Creo que todos os que foron quedaron encantados de ter ese contacto coa xente, cos espectadores, e incluso comentaron todos pues, de que había preguntas interesantes, de que foran os coloquios productivos, non, para eles e tal. Tras o seu paso por Tenerife, onde ademais da data da gala do 24 de xaneiro, desvelouse que a artista Samantha Hudson será unha das presentadoras dos premios, a delegación pontevedresa regresou hoxe á cidade.